Hoxe iníciase a veda do polvo en Galicia. Na lonxa ribeirense almacenábanse as caixas de cefalópodo á espera da última subasta desta campaña. Prolongarase ata o vindeiro 3 de xullo. Agora a veda comeza ahora mismo a partir de hoxe hasta o día 3 de julio. A partir do 3 de julio pois xa habrá outra vez acá a veda do pulpo e da nécora ao mesmo tempo. Durante este tempo quedará prohibida a súa pesca, tanto para o sector profesional como tamén para a pesca recreativa. Trátase dun período de descanso regulado pola Consellería do Mar dende hai anos, avalado por informes técnicos e acordado co propio sector, de cara á recuperación da especie. O paro chega despois dunha campaña bastante boa, cun lixeiro incremento das capturas respecto ao ano anterior. A cifra de polvo comercializado nas rulas das áreas de Barbanza e Murosnoia ascendeu a unhas 600.000 toneladas. A maior parte delas foron descargadas na lonxa de Ribeira, con preto das 400.000. O balance que facemos é este ano un pouquinho mellor que o ano pasado. O ano pasado, en estas fechas, no hasta o último día, tiñamos un total de 300.000 kilos, este ano temos que faltarnos aí uns kilos, falta a venta de hoxe, para xuntar os 400.000 kilos, non? Entón, o balance é moito máis positivo, vamos aumentando un pouquinho ano a ano, ainda que hai unha diferencia de 100.000 kilos, pois, bueno, non é que sea moita diferencia, pero, bueno, iso depende tamén dos barcos que se dediquen á captura, non? Isto foi un ano bo de Sentola, os barcos non cambiaron para outras artes. O incremento das capturas houbo que engadirlle tamén a alza de prezos que experimentou esta especie. A media situouse nos 10 euros o kilo. A media foi a 9,72. A 9,72. Tuvemos uns bons precios, non nos queixamos tampouco do precio, porque tuvemos uns precios de 12, 14 euros. Tuvemos aí un día lotes contados de 16,50, pero bueno, sabemos que son 4 lotes contados, pero a maioría dos precios foi unha media moi boa. Dende o sector confían en que o período de veda que se inicia hoxe axude tamén a favorecer o crecemento da cría de cara á vindeira campaña. Polo que se ve agora en estes momentos, bueno, pues eu falei cos compañeros que están salindo a mar, que vese bastante cría de varios tamaños. Entón, bueno, pues eso dache unha pequena esperanza de que, como todos sabemos, o pulpo que está no mar, que pesa medio kilo, 500 gramos, en libertad aos 20 días, pues pesa un kilo, non? Entón, bueno, pues temos esperanza de que sea unha boa cosecha.